O inferno que viviron foi ese día en concreto, cando o seu propio xenro, cando o seu propio marido decidiu acabar coa súa vida a paus. Ella estaba tremendamente enamorada. El escenario era dantesco. Había una violencia exagerada en los cuerpos que aparecieron. La señora, al recibir el golpe, pues ainda tuviese como signos de vida. Él, pues, presionase a estaca para intentar afogarla. Manifestaba que se llevaba muy bien con su mujer y decía que a su suegra la quería con locura, que era como su madre. Y que hacía esto para que no sufrieran. ¿Por qué no se mató él? Ya que tanto lo estaba. Non te mates, por que te matas? Non ves que se o faz, a nos nos deixas completamente soas e arruinadas? As apariencias perfectas moitas veces, bueno, agochan realidades moito máis oscuras. A las 12:30 horas aproximadamente de la mañana se recibe una llamada de una persona al acuartelamiento de la Guardia Civil de Burela, en la que manifiesta que acaba de matar o de asesinar a su esposa y a su suegra. Manifiesta también su intención de suicidarse. Era necesaria nuestra presencia en el lugar de Río Cobo por un posible doble homicidio. Entonces, activámonos, a compañera María Jesús e máis eu, e dirigímonos a ese lugar. E hai unha vivienda unifamiliar con anexos, non? E aí vivían, digamos, tres partes da mesma familia. Na primeira planta do chalé, María José co marido, José Ángel. Na planta baixa vive Ginés, irmão de María José e fillo de Adela, a súa muller e tres fillas que teñen. E na parte de atrás da casa había unha casiña pequeniña onde vivía dela. Era un pequeno núcleo familiar onde había como esa independencia, cada un, pero estaban xuntos, pero cada un no seu espacio, no seu lugar. Ginés estaría como a sempre, coa súa horta, no seu terreo, facendo as súas cousas, argallando, como está el sempre. E apareceu a Garda Civil, sei, de primeira man, por el mesmo, que cando lle dixeron, lle preguntaron por súa irmá e pola súa mai, que el lles dixo que estarían na casa e outra traballando. Era o habitual, vaya. En ese momento, nós nos centramos nel, non recordo se estaba ou non estaba, porque no momento en que chega a autoridade judicial, o que procedimos foi xa directamente a era a primeira planta, que é onde se encontraba un dos cadáveres. Unha vez entramos na vivienda, no salón, xito a mão dereita, encontramos unha muller de mediana edad, en posición de cúbito ventral, abundante sangre, e vemos unha estaca de madeira de 1,50 m, 1,60 m aproximadamente. María José estaba, pois, boca abaixo, rodeada dun enorme charco de sangue. Estaba vestida, parecía que disposta a sair da casa ou que acababa de chegar, pero que sí que estaba claro que non estaba de noite dormindo nin nada parecido. Obsérvase na zona occipital da parte dereita, no cráneo, unha hendidura producida por un forte golpe. Esa estaca, porque a estaca, unha das partes, tiña tamén abundante sangre. Non só tenía un traumatismo potentísimo, en un lado derecho del cráneo, sino que también tenía en el otro lado otro impacto, o sea que tenía dos impactos potentes en la cabeza. E xusto debaixo dela, ao lado da parte dereita, un cuitero de cociña completamente ensangrentado. E observamos xa en ese momento que ten unha herida punzante hacia o interior, na gorxa, por debaixo do maxilar dereito. Tenía unha herida incisa en el cuello, que le atravesaba 10 centímetros todo el cuello, atravesaba la glotis. Una vez que viran, los médicos forenses, observanse en las manos, cortes, señales de lucha y tal. Tenía lesiones en el borde cubital de los dedos, en el borde cubital de los antebrazos, de las dos manos. Lesiones que interpretamos como lesiones de defensa. La, la,
la víctima pues pone los brazos por delante con la idea de protegerse del golpe. A propia forense díxome que ela sí que se enterou, que non sabe os paus que lle puido dar, pero que neste caso non foi o primeiro o que a matou. Si hubo un forcejeo y hubo una defensa, sí que tuvo que ser consciente antes de morir de el traumatismo simpático. Es muy severo. La madera pesa, esa estaca de madera pesa. Y bueno, manejada levantándolo, pues el impacto es terrible. Sí que tenía muy claro que era violento e intencionado, claramente, porque tenía los dos golpes. La causa de la muerte pues fue el traumatismo intracraneal, hematoma sutural también, hematoma subaracnoideo, hemorragia subaracnoidea. Causa de muerte, traumatismo craneoencefálico. Dirigímonos al anexo donde vivía a Maida, primera víctima, que Adela López Ramos. Entramos na vivienda de planta baixa, encontramos una señora de avanzada edad, tumbada en la cama, tapada, en pijama. E tamén con un forte golpe na parte occipital dereita, con hendidura de cráneo, en principio. Con un golpe muy fuerte en la cabeza y el palo, la estaca, que estaba justamente encima del cuello. En la cama, la señora estaba tapada. Adela mató una de estacazos mientras ella estaba durmiendo, entonces estaba boca abajo y estaba, ya tenía fuertes golpes que la Guardia Civil deuse conta ao momento de que era unha morte violenta, non era nada natural, a pesar de que tiña 72 anos. E podía ser outra cousa, pero era moi evidente desde o principio que era unha morte violenta. Una lesión terrible, porque el cerebro pues, tenía hemorragia por todas as partes, estaba desestructurado, contusión cortical, contusión en la sustancia blanca, bueno, unas lesiones gravísimas. Fichámonos a atención que tenía a estaca cruzada sobre o peito, a altura da gorxa, ¿no? Que botaba e que tenía espuma pola boca. Era un impacto moi potente e había hematoma na parte lateral del cuello. Podría ser de que a señora ao recibir o golpe pues, ainda obtuvese como signos de vida, el pues, presionase a estaca para intentar afogala ou que quedara casualmente así, ¿no? Inclíname casi máis pola primeira versión. Dos impactos, el que le causó la muerte, el de la cabeza, en principio. Una muerte rápida y efectiva. A mesma forense que me informó explicoume que ela non se enterou. Parece duro nestas circunstancias, pero é un alivio. Recollemos muestras que poden ser de interés para a investigación, como pode ser pues, a estaca de madeira, o cuitelo, gotas de sangre. Son perfiles genéticos de María José, de Adela e de José Ángel. O sea, non hai ningún outro perfil genético que indique que puder haber outras personas, que se hubiese estado tapando a alguien. O perfil genético en ambos de José Ángel e a sangre en cada unha das estacas corresponde cada víctima que donde estaba a estaca é víctima. Eu non coitei o mismo. É unha escena desorganizada de crimen. Ele non se ocupa de borrar huellas, non se ocupa de ocultar cadáveres, non hai ningún intento nin asomo de ocultamento. Máis ben, hai o cual é perfectamente compatible co perfil que estou a analizar. Hai unha sensación de deber cumplido. Feito está o que tiña que facer. O asasinato cometese o luns aproximadamente arredor das 8 da mañá e o asasino confesa os feitos cunha chamada á Garda Civil de Burela o día seguinte. Pois ese martes eu estaba traballando no xulgado de primeira instancia e instrucción número 2 de Viveiro. O meu compañeiro colle o teléfono e empezanlle a contar que había un dobre asesinato en Cervo, en Río Cobo, en concreto, e non sei por qué. El mírase para min, eu digolle, chámase María José, unha.
El asinte e despois digolle e a outra e díceme el Adela. O asesinato de María José e máis de Adela foi algo que nos deixou en xoc a todos, non? O sea, era algo que non esperábamos naide. Unha desgracia moi sorprendente e triste. Foi algo de moitísimo impacto, sobre todo tendo en conta que somos eso, unha vila pequena, unha vila na que nos conocemos todos. Aparentemente era unha familia que tiña moi boa relación, que se levaban ben. En ningún momento, nin os veciños, nin ninguén que os coñecera, tiveran pues, coñecemento de que houbera problemas na familia. Eu nunca soupen de que se levaran mal. Nunca oí nada. Parece que non había moito problema entre ellos, e parece que non, pero as cousas son como son. Unha familia conocida é boa xente. Tanto os que están difuntos como o que quedou vivo. E cando falaban de María José, eu nunca encuadrei a María José hasta que me dixo, pero María José é a catequista. Nuestra María José, además, era pues, a nosa, ¿no? O sea, que era un pouco eso. Non o podíamos, non sei, non encaixaba, non. María José era unha muller que daba gusto falar con ela. Era unha muller que tiña normalmente as cousas moi claras, pero tamén tiña moita cintura. Unha moi boa persona, unha persona que ademais tamén estaba moi involucrado na sociedade. María José Suárez era alguén moi activa, moi participativa aquí na comunidade desta unidade pastoral. Ela estudou magisterio en Lugo, foi a primeira que tivo un título universitario, que eso nunha familia pois sempre marca. María José era catequista e nos últimos anos converterase en profesora de religión no colexo do Valadouro. Tiña esa capacidade de mobilizar aos rapaces novos, que era tan difícil, ¿no? Que nestes momentos, e ela sempre tiña esa capacidade de mobilizar, de promover, de impulsar. De feito, participou na Jornada Mundial de Xuventude, tamén participou que fixéramos previamente aquí unha acollida pois a 60 polacos e a unhos 15 personas rusas, e ela era unha das persoas que estuvo aí participando activamente, que le motivou os chavales e con moita participación. Facían convivencias, excursións, era a súa vida. Tiña os seus límites, como todo o mundo, pero era alguén co que estabas a gusto, non? E co que te gustaba participar, estar e compartir. Era alguén con quen podías realmente contar. Era moi coñecida. Era, en xeral, unha familia moi coñecida na zona. Xa eran os seus pais, Adela e o pai, que estaba falecido dende moitos anos antes. Pois Adela era unha muller da súa casa. Era a típica muller que era feliz estando ali, e, sobre todo, que a fóramos ver ali. Ela non era de sair. Poucas veces saía, pero alguna vez sí, claro. Sobre todo se había alguna celebración familiar. Sí que había na familia o irmá de María José, que era o fillo de Adela, vivía no baixo da vivenda, e sí que tiñan relación, pero non era a mesma que el podía ter con María José e con Adela. Miña tía Adela miraba moito, ou tiña en conta moito a opinión sempre que daba o seu xenro, o marido de María José. O que el dicía ia a misa, vaya. Era moito máis importante o peso do que el dicía as súas manifestacións que, por exemplo, as de Ginés, que era fillo. Era unha persoa que adoraba o seu xenro, sí. Cando se soubo o que pasara e que José Ángel matara a Adela e a María José, a consternación foi evidente en toda a súa contorna. Non se crían que estiveran mortas, pero non se crían que él pudera cometer ese crime. O crime foi tremendo, nos desconxuntou, pero que fose Ángel nos deixou parados. Era que non había palabras para... Nos deixou aterrorizados, non? O sea, como é posible eso que no que vía sempre moi unidos, cando María José estuvo na JMJ alá en Madrid, pois ese tempo dicía, teño que irme para ela, nunca estuve en tanto tempo separada do meu marido. Que... E era unha relación, pois, eu creo que unha relación fresca, de apoio mutuo e tal, eh? Non sei,
pues eu vía aos dous, a parexa, pues, bueno, moi unida, moi vinculada, con moitísima normalidade, que non había ningún tipo de problema, nin nada, nada normal, todo o contrario, incluso hasta de escoitar de familiares deles, posteriormente, pues, o ben que se levaban e o ben que era a relación en este caso, de José Ángel con María José. Ella estaba tremendamente enamorada, por lo que observábamos, O sea, nos enseñaba su foto, le admiraba, le cuidaba, él también decía que la cuidaba. Entonces, esto es un palazo totalmente inesperado. María José y José Ángel estaban casados desde había xa bastantes anos, entre 15 e 20 anos. María José e Ángel tiñan moita ilusión nunha casa que ten en San Adriano de Lorenza, que, bueno, participaban, estaban ali todos os fines de semana, teñan así como animales, plantaban, estaban reconstruindo toda a casa, estaban como refacendo, e realmente había unha ilusión en conxunto, había unha ilusión común tamén. O matrimonio adoitaba sair cos amigos, facía unha vida normal, non é só que, pois, que ninguén tuviera constancia de pelexas ou enfrontamentos, que moitas veces danse no ámbito familiar, na intimidade e nadie sabe pois, que pasan, senón que ninguén notou nada diferente na forma de comportarse nin por separado deles nin xunto. De feito, unha das irmás de Adela me decía, pero si nas Navidades ele estuvo por Ángel, ele estuvo ali servíndonos, axudando na cena como máis normal, o sea que naide podía contar isto, non? Ele mesmo relata nas entrevistas que tivo cos forenses que uns meses antes de cometer o crime empezara a ir á misa coa súa muller. Él participaba nas actividades tamén da súa muller e á misa, aínda que parece ser que non era unha persoa, polo menos antes, moi crente. Pois creo que o asesinato foi un luns, descúbrese o martes, pero domingo estuveron os dous na misa, María José dando catequesis de confirmación, ao final saliu, foi a buscar o seu marido, estuveron xuntos. E él, consta nun informe forense, o que relatou foi que ia a pedirlle a Deus para que lle axudara cos seus problemas económicos e para mellorar a súa vida. Por iso un pouco cambiou, o mellor aparentemente é o único xesto diferente que el tivo nos meses anteriores ao que pasou. As apariencias perfectas moitas veces, bueno, agochan realidades moito máis oscuras, non? Cando a Garda Civil se deu conta de que realmente fora un asasinato e estas dúas mulleres estaban mortas, necesitaban atopar ao asasino. José Ángel dixera que tiña intención de suicidarse, de maneira que era, bueno, corría presa a localizarlo. Evidentemente, para nosotros era una prioridad absoluta por el riesgo que conlleva tener una persona que acaba de cometer un homicidio y que en esos primeros momentos carecíamos de un móvil determinado. Tanto el riesgo que supone para la población, para cualquier ciudadano, como para sí mismo, ¿no? Dado que había anunciado su intención de suicidarse. O que se fixo foi, a través dos medios de comunicación, dar a coñecer a información, difundir xa o que pasara e que eles estaban a buscar. Xa dende un principio se nos deron datos del e do vehículo no que el, en teoría, tiña que estar, porque era o seu vehículo co que fuxira. Lo que se hace es establecer un cerco a toda la Mariña, ampliado a toda la provincia e con comunicación directa con las provincias de Coruña y Asturias. Hay que tener en cuenta que los primeros indicios hallados en el lugar de los hechos nos hacían ver que posiblemente esta persona llevase en torno a 24 o 30 horas de ventaja, ¿no? Y que no podíamos conocer su ubicación. Cando saíu da casa, levaba o seu teléfono, pero tamén marchou co teléfono de María José. Desde ese teléfono, desde o de María José, foi desde o que chamou a Garda Civil. Con lo cual, lo primero que se hizo, evidentemente, fue intentar localizar y rastrear las señales de los móviles, tanto de él como de su esposa. Paralelamente, el suceso había ido ya desarrollándose a través de las redes sociales.
As redes sociais non son o que agora, pero xa no ano 2014 empezaban, pois, sobre todo, Facebook, pois, a ter moita importancia neste tipo de difusións. En torno ás 18 horas, máis ou menos, de la tarde, un ciudadano pois, nos participa que cree que pudiera estar el vehículo del supuesto autor del hecho en el Puente de los Santos, en la zona de Asturias. Gracias a que a Garda Civil xa tiña montado un dispositivo de búsqueda por toda a provincia de Lugo e, bueno, e o límite con Asturias, pois lograron pois chegar ali moi rápido, aos poucos minutos da chamada desta testemunha. E empezar un rastreo de por que o vehículo efectivamente era del supuesto autor, pero no, él non estaba dentro del vehículo. Estaba a 60 km, máis ou menos, do lugar no que cometeron o asesinato. Era unha zona de búsqueda moi previsible para que a Garda Civil ou para que os dispositivos de seguridade deran con él. En un momento determinado, uno de los agentes ve unha silueta de un hombre en la zona de la pasarela peatonal del Puente de los Santos. Al ir acercándose, reconoce a esta persona como el supuesto autor de los hechos y acelera el paso. Ello hace que esta persona pues, cruce, salte la valla hacia, con intención, en principio, al parecer, de tirarse al vacío. Y el agente, evidentemente, de una forma instantánea, inmediata, pues su reacción inmediata fue lanzarse al cuerpo de esta persona, asirle por el cinturón y tirarse de espaldas hacia la zona, digamos, de puente, ¿no? Del asfaltado, que requirió realmente cierta peligrosidad, porque esta persona era una persona, una corpulencia mayor que la del agente, y bueno, de haberse tirado al vacío, pudiesen haber acabado los dos en la ría de Ribadeo. Dende un principio mostrouse colaborador, non se opuxo á detención e, de feito, dende un principio xa confesou todo e en ningún momento el se resistiu a que o detiveran nin a ningún acto. Y además de llorar y autoconfesarse de nuevo culpable de los hechos, dice, non fun capaz de tirarme, non fun capaz de tirarme. Es decir, sí tenía intención, pero al final le faltó seguramente la valentía de poder hacerlo, o bueno, el último estadio para poder hacerlo. Non hai morte deles, senón morro eu, que remate o ciclo. E non hai morte propia, senón morren tamén as miñas propiedades. Teño que acabar con todo eso. E xa desde finales do século XIX, os criminólogos italianos lle chamaron a isto o suicidio ampliado. El dixo que tiña intención de suicidarse, que o intentara varias veces nos dous días que dura pois ese periplo seu polo norte da Pola Mariña, non? Eu penso que nunca tivo intención, porque el falaba primeiro que en canto cometeu os dous asesinatos, que estivo merodeando pola zona, que foi mesmo a unha vivenda que el tiña da familia en Lourenzá, de onde el era natural, e que ali intentou colgarse cunha corda. A Garda Civil foi ata ali e nunca puido confirmar esa versión tampouco. Horas debió estar durante bastante tiempo deambulando, no por una zona en concreto. No creo que fuese, o sea, digamos, trayectos limpios de ir a destino desde un sitio a otro, sino pararía, se lo pensaría, no sé, estaría por la zona de Cervo, por las playas, ¿no? Hasta que, después de que pasaran las horas, pues decidió hospedarse en un hotel, en un conocido hotel de Burela, o parecer. A única equipaxe que portaba era unha Biblia. Pasa esa noite nun hotel en Burela. Un hotel que a min me chama a atención, que é un hotel pois, con vistas ao mar, que non é que buscara un hotel anexado e feo no que pasa, porque lle era igual o contexto, senón que él pois, aproveitou e foi a un hotel pois, en Burela. En el hotel quiso tirarse por la ventana. Desde la habitación del hotel, de hecho, nos indica qué habitación es, si no recuerdo mal, era 203 o algo así. A mañá seguinte levantouse e seguiu pois, dando voltas. Eu supoño, é unha suposición miña, que estivo pensando como sair do embrollo. Tiña moi complicado sair unha vez que alguén localizara o cadáver, que ia ser dun momento a outro, ian ir contra él, ian saber que fora él, había moitas probas e non se ia xa liberar.
al parecer se dedicó a deambular con el vehículo sin saber muy bien qué destino llevar y al final acabó en el Puente de los Santos. Es, bueno, es un icono de altura, ¿no? Si, para un suicida, pues es una zona propicia. El di que estuvo pues, intentando suicidarse todo ese tempo, non consta tampouco que iso pasara en ningún momento e, polo tanto, tampouco creo que cando subiu a Ponte dos Santos tiña a intención de tirarse. Se ti tes intención de tirarte e de acabar coa túa vida, non chamas previamente á Garda Civil, porque lo que fixo foi primeiro avisar á Garda Civil do que fixera e decir que si a tirar. Eu estou plenamente convencida de que nunca estivo na súa intención suicidarse. Si pudiéramos facer unha pequena broma, ainda que sexa un poquinho macabra, diríamos que eso de matarse non o ten moi claro, verdad? O que sí, en todo caso, parece que forma parte dun patrón de comportamento absolutamente vinculado a recabar as percepcións alleas, chamar a atención, mesmo pode ser unha maneira de reclamar, bueno, cariño. Él decía que matou por cariño e ao mellor a súa maneira non mentía e ao mellor a súa maneira triste e macabra, sobre todo despois do que quedou polo camiño, tampouco sería mentira que está intentando rehabilitar ese proxecto de identidade que a quiebra económica botou pola borda. En ese primer estadio, claro, es imposible determinar el móvil, ¿no? Además, el suceso tenía tintes muy violentos, ¿no? Por lo que se deduce de la investigación, al parecer, esta persona podría tener deudas que le llevaban a una situación de crisis económica importante, ¿no? Y quizás, bueno, pretendía pues, que nadie sufriese la humillación de verse, pues, a lo mejor, pues, embargada a su casa o... José Ángel levaba moitos anos con problemas económicos e, aínda que nos meses anteriores hai xente que foi consciente de que tiñas algún problema, ninguén soubo a dimensión real deses problemas que había. Eu penso que mesmo María José non soubo a dimensión real. Como foi sempre tan ben visto, tan idealizado, non idealizado, pero realmente non había nada malo que dicir de él, claro, ese primeiros momentos é... que lle pasaría a este home para facer isto, non? O marido non era de aquí, o marido era de Lorenzana. Naceu aquí, hombre, fui cos meus fillos á escuela. Fui cos meus fillos á escuela, nunca se meteu con naide, mujer. O que espero por os outros, mujer, porque nunca, nunca naide da familia se meteu con naide. É unha cousa que non esperabas de unha persona destas. Nunca deu un problema, un veciño, xa digo, fora de serie, entón non sei que lle puido pasar para chegar a este extremo. Sí, o marido de María José era... É natural de Santo Adriano, de Lourenzá. Él tiña, bueno, traballaba nunha empresa del, da súa propiedade, en Villarino Obras, que herdou de seu pai cando seu pai faleceu. Él pensou que tiña alrededor dos 20 anos cando foi o pasamento de seu pai. Entón viuse obrigado polas circunstancias a asumir a empresa familiar e a converterse en constructor. El contaría, logo máis adiante, ao longo das entrevistas que lle fixeron os forenses, que dende un principio non soubo levar a empresa e que dende un principio non era algo que lle gustara e que lle chamara a atención para seguir indo adiante. Pois José Ángel tiña esa empresa de construcción e que se dedicaba pois eso, a facer casas en plan pequena escala, casas particular, cos seus traballadores a relación viese normal, nada que che levara a pensar, tal, era un profesional na súa vida, no seu espacio. Era unha persoa que tamén polo seu traballo pois se relacionaba con moita xente. Si que é verdade que a xente relataba que a aberta da relación era ela, por así decirlo. Que ele era pois como máis tímido, non tímido, pero sí que tiña como menos relacións máis metido para dentro, máis relación con María José. Non era unha persoa sociable e non se daba a falar, a charlar, a amosar os seus sentimentos. El tiña moita relación con súa nai. De feito, segundo el relatou máis tarde,
Mentre vivía súa nai, ela axudábao económicamente. Dáballe pois, pequenas cantidades de diñeiro cando o necesitaba e xa axudáballe un pouco máis a sobrevivir. Cando xa desapareceu súa nai, el non tiña irmás, non tiña ninguna relación así familiar cercana a maiores de María José e de Adela. Eran pois, o seu núcleo, por así decirlo. Era un home ben, o sea, máis ben reservado, eso sí, sí é certo, non? O sea, frente a María José, que era como moi aberta, moi faladora, moi tal, en la mellor era un pouco máis reservado, pero era unha persona accesible, de trato cercano tamén, o sea, cando tiñas así a cercanía con él, ben, ben. Todo o mundo co que se relacionaba, pois tiña bo concepto de... En la parte do ser constructor tiña empregados, os empregados tamén se mostraron pois sorprendidos de todo o que pasara. En xeral foi como que descolocou ao pobo e a toda a xente que os coñecía. Precisamente por iso, porque non coñecían tampouco pois os problemas que estaban rodeando neses momentos a vida de José Ángel. No meu caso non, eu creo que a maior parte da xente tampouco era conocedor destas débedas. Igual os máis directamente afectados sí, pero non era un vox populi de que se supera que este home pois, tiña débedas de tal calibre. Ben vestido, boa apariencia, en principio nada que dera a ver que aí había uns problemas económicos e moito menos. Nin el mesmo sabía exactamente canto debía, canto non. As cifras que se manexaron foron aproximadas. Sí que sabemos que había ordes de embargo pois sobre un piso que el tiña, sobre coches, sobre propiedades. Eu non sei exactamente como pensaba el que se executa un embargo, pero mellor el entendeu ou quería dar a entender que pensaba que quedaban na rúa. Non é así. Tamén temos que ter en conta que iso foi despois dunha crise económica, unha crise na que a burbulla inmobiliaria estalou e todas as empresas de construcción en xeral sufriron problemas económicos. Había débedas, pero que non eran débedas ni moito menos exageradas para o que é unha empresa. É dicir, chegouse a falar de 400.000 euros, coa Seguridade Social, incluso el mesmo, o propio asasino, confeso, así o declarou. A empresa xa non estaba dando cartos. Cando facían obras, dáballe para cubrir o soldo dos empregados que tiña naquel momento, pero xa non lle daba máis aló de gastos básicos e demais. El chega a relatar, a hora de falar pois, do contexto que estaba a vivir nese momento, que moitas veces non gañaban nin para pagar o gasóleo dos vehículos da empresa. Tamén había, constanos, algunha débeda con empresas que o fornecían de materiais de construcción, falábase de 30.000 euros... A ver, todo eran cantidades que, desde logo, tendo en conta que esa empresa tamén tiña un valor, tiña unha maquinaria, tiña vehículos, bueno, pois... non era unha débeda insalvable. E chegou un momento, uns meses antes do dobre crime, en que a situación xa o afogaba por completo. No mes de novembro anterior, el relata que foi como o momento no que se afundiu de todo, e de feito, un mes despois, en decembro, a María José embarganlle o seu salario como profesora, que naquel momento era o que sostiña a toda a familia, porque María José e José Ángel vivían do que ela ingresaba como profesora. Una persona que se ve atrapada, encajonada entre el mundo de los negocios que le van mal y los sentimientos hacia su mujer y hacia su familia que no es capaz de resolver. Él tenía que utilizar algún tipo de disculpa. Y a disculpa, a más clara, que podía utilizar era a do móvil económico en canto a que tiña débedas. Agora ben, dáme a sensación de que realmente o que pasou é que este home non quería pasar pola vergonza social de que se vira que a empresa que lle deixara seu pai en moitas mellores condicións que a estaba xestionando el, pois pasara a pechar. Esa confusión entre o fracaso dun proxecto vital
vinculado ao éxito nos negocios. Eso é algo que solo é explicable dentro dunha cultura na que temos permitido chegar ao punto en que o éxito económico é o estándar oro, é a regla de oro de si eres unha persona exitosa, digna de ser querida, digna de ser amada ou non. Tanto interiorizas que mesmo aqueles que supostamente amas e te aman, eres capaz de acabar con eles precisamente porque perdeches, porque fracasaches, porque de repente te convertiches nun loser, como dirían as películas de Hollywood e compañía. Mientras la Guardia Civil interrogó durante toda la mañana a supuesto asesino, e segundo fuentes de investigación, Demetrio Morenza ratificouse una vez más en que él es o autor dos feitos. Sí, ao parecer, José Cuadrado confirmou a súa declaración de onte. Dixo que primeiro matara a súa sogra e que despois decidira acabar coa vida da súa muller para que non sufrira pola morte de súa nai. En calquera caso, estas fontes próximas á investigación insiste en que a declaración de José Cuadrado ten moitas incongruencias. Por orden judicial fixo, unha reconstrucción dos feitos en presencia do presunto autor dos mismos, non? Él vai narrando a historia. Esto es el relato que no es del todo cierto. No pienso que él intentase mentir, sino simplemente que es lo que él recuerda. José Ángel relatou que él nunca pensara en matar a Adela e a María José ata mesmo a mañá do crime. Si tivera intención de suicidarse, pero non acabar coa vida de ninguén máis. Di que pasou unha mala noite e en canto despertou, pois veuse a cabeza, o tío. Veuse a cabeza, veste que con moita forza, porque cometeu o crime xa inmediatamente. Os forenses sitúan a hora da morte sobre as 8 ou 9 da mañá dese día, do 13 de xaneiro. María José tiña intención de acompañar ao seu marido a unha xestoría, que era pois, a que lle tramitaba os asuntos da empresa Villarino Obras a él. A situación económica xa era imposible de afrontar e tiñan que buscar unha solución. O seguinte paso ia ser que lle embargaran a nómina completa a María José. A familia non podía permitir tampouco iso, porque si que se quedaría pois sen ingresar ningún euro. A súa condena, neste caso, foi a de querer saber máis que había e que non había nesa empresa. E iso, porque ademais foi esperouse ata o último día, no último momento, iso foi a súa condena de morte. Pero tamén que non soubera a condena de morte da súa propia nai. Él por la mañana se levantou se foi ao garaje, cogió unha estaca de grandes dimensiones. Dirixiuse á casa de detrás, onde residía Adela, sabía onde estaba a chave, entrou, miña tía dormía e cunha estaca destas das obras, un pau, pois matou-me. E ele dice que le dio 2 golpes fuertes a súa suegra e que la deixou pues, supuestamente muerta. O primeiro golpe xa foi mortal, de necesidade, e penso que despois aínda volveu a golpear. Dice que despois volve ao garaxe, colleu a estaca e sube. Subiu as escaleiras, entrou na súa vivenda e gardouna detrás da porta ou dun pequeno despacho que tiñan á entrada, xusto enfrente do salón. Non recorda exactamente se iba en pijama ou se había vestido xa, e a muller estaba no baño. María José estaba se duchando, estaba se aseando, pois, para coller e irse para Lugo con él. Él esperou a que acabara de asearse. Xa estivera no baño, xa se vestira para sair da casa e él sorprendeu-na no salón. Foi para o salón coller o bolso que estaba posto encima dun sofá. Cando lle deu as costas, él colleu a estaca e asestoulle un pau na cabeza. La víctima intentou defenderse de alguno de esos golpes e puso as manos, ese que hubo forcejeo. Ele acabou caendo
contra a parede, contra un radiador, me parece tamén que había, contra a mesa. A súa muller enterouse de que el lle ia pegar. El di que abordou por detrás e lle dou estacazos e xa caiu o chan. Pero sí que é verdade que ela parece que non puido non morrer no mesmo momento. Foi á cociña, colleu un coitelo dunhas dimensións grandes, un coitelo longo, e chantoullo na gorxa a María José. Entonces non recorda con moita claridade todo, pero sí dice que primeiro lle deu ca estaca na cabeza e despois, como viu que non morría, pois foi á cociña, colleu o coitelo e apuñalouna. E que el, que xa estaba vestido nese momento, marchou a dar voltas polas inmediacións do seu vehículo e pouco despois volveu a casa. Ao parecer, el pensaba que María José aínda estaba viva. Algo que el pensaba pero non era real, ou si certamente ela continuaba pois cos estertores da morte, e por iso o mellor lle pareceu que estaba viva, pero volveu. Non tendría a certeza suficiente. Según el mismo contou, cerrou a puerta, cerrou as puertas e se foi. Bueno, lo que el dijo casi coincide con lo que encontramos, con lo que encontramos luego. Tristísimos, pero también muy indignados, porque esto es un acto de cobardía increíble. En general debería a sociedade de tomar conciencia desta situación e tratar todos de poñer os medios para que non se cheguen a producir casos así. Por que non se matou el? Xa que tanto lo estaba, pero isto é imposible. A que vamos? Onde vamos? Sempre, cando ocorren estas cousas, chove, pero chove sobremollado. Entón é moi probable que aí hubera certo tipo de disposición de disposicións de personalidade que facilitaran que funcionaran como factores predispoñentes para unha reacción violenta deste tipo. Neste caso en concreto non había maneira humana de atallar o que pasou. Non se podía, porque non había ningún tipo de antecedente. Xa non só un antecedente penal, senón un maltrato xa ben fora psicolóxico ou físico anterior. A miña curmá, María José, era unha persoa de carácter forte. Era moi difícil que a puideran manexar. Sí, estamos en el ámbito de la violencia de género y sí que estamos en el... sí que implica machismo, pero no el típico de la pareja que se está separando, que está en un divorcio, que están los hijos, que está... en el cual el varón se cree que es dueño de la vida de su mujer y la mata, pero no se conforma con darle una puñalada en el corazón. Habitualmente vemos que tiene 25, 40, 50 puñaladas. Aquí no. Penso que reúne todos los requisitos de violencia de género y que además demostra isto que se fala de que non hai perfis. Esta persoa non pode ser violencia de género que non dá o perfil. Non hai perfis. Aparentemente, nin María José dá o perfil de víctima e por extensión Adela, nin José Ángel dá o perfil de asesino machista. E cometeu uno e matou uno. O problema da violencia de xénero, e este non deixa de ser un caso de violencia de xénero, é que o individuo asume que os elementos femeninos da súa constelación familiar forman parte extensa da súa identidade e forman parte, en último término, da súa propiedade. El viu como que se desmoronaba en toda a concepción que el tiña de como ten que ser unha parella, de como ten que ser unha relación. El, como cabeza de familia, ten que soster a todos os demais. No momento no que iso se derriba e xa non cumple con iso, que fai? Pois rematar coa súa muller e coa súa sogra, que son as que tamén ven que el non puido cumplir. De aí ven o de que esta situación sexa un claro delito de violencia machista, porque o asasino pois erixiuse en dono señor da vida de dúas persoas, da súa nai política e da súa esposa, e decidiu que lles chegara a hora. Él o disfrazou como un crime por amor. É algo que fan moitos maltratadores e moitos asesinos machistas, non? Como a quero tanto, acabo matándoa.
E lo que di é que a matou para que non sufrira, que as matou as dúas para que non sufrira, a súa muller e a súa sogra. A que tipo de sufrimiento se refería? Non se refería a ningún sufrimiento físico, referíase ao sufrimiento de súbitamente terse volto pobres, cuando o valor económico é o estándar ouro, é a regla de ouro para evaluar o éxito de unha vida e o éxito, por extensión, dun proxecto familiar. Decide sobre tu vida, non sobre la de los demás, pero sí que entiendo que hai unha empatía en el sentido de decir, non quero que sufra. Él relata que no mes de novembro intentou suicidarse por primeira vez, ou polo menos empezou a rondarlle pola cabeza a acabar coa súa vida. E pouco despois dixo a María José que tiña intención. Neste momento, él mete no relato a propia María José que lle di que non se suicide, que non arreglaría nada e que, ademais, deixaría a ela e a súa nai soas. E aparte, moi afectada pola débeda xeral que arruinaría a familia por completo, por así decirlo. Eu penso que José Ángel mete este elemento porque tamén lle sirve un pouco para xustificarse a sí mesmo. ¿No? Non me suicidei eu, que as matei a elas primeiro, porque elas mo pediron. Como se ten que desfacer a persona por dentro, que tipo de lógica inhumana, o sea, para chegar a asumir isto como unha situación, e sobre todo cando non había un espacio de guerra, de enfrentamento, de rebeldía, iso nos dixo, de verdad, que non sabemos. E aún hoxe, cando pensamos, algunha xente que falamos así non sale, é que non sabes. Decidiu sair pola tanxente e facer unha barbaridade como foi esta, pois porque non tiña as armas, a socialización suficiente para decatarse de que todo se pode arranxar, que sempre atoparíamos axuda para poder sair adiante, sempre, que para iso está a familia, pero en vez de botar man dela, decidiu matala a súa familia. José Ángel deteñeno o día seguinte do crime, inmediatamente despois de pasar xa a noite nas dependencias da Guardia Civil, vai ao xulgado de Garda, e o xulgado de Garda decreta o seu ingreso en prisión. Pois un asesino confeso, é dicir, que él mismo se entregou á Guardia Civil e ya en el mismo acto confesou lo que había ocurrido e lo deixou, bueno, está recogido por funcionarios del juzgado. No momento no que se diu que él ia confesar que a súa defensa, en realidad, iba a ser nula porque xa confesara dentro do principio, tiña a intención de seguir facendo e non buscar ningún tipo de estrategia defensiva no xuízo, pois propiciouse un acordo. Asinouse un acordo no propio despacho do xulgado sin necesidade de celebrar o xuízo. A sentenza que ditou a Audiencia Provincial recolle unha condena de 17 anos de prisión por cada un dos asasinatos, dos dous asasinatos. Tivose en conta unha petición da familia, da familia das dúas falecidas. E foi unha orde de afastamento do que era o seu cuñado. Non vai a poder achegarse a él, e tampouco a súa muller, nin as súas fillas durante 27 anos. É unha orde de afastamento de 500 metros e que lle prohíbe tamén pois, calquera tipo de comunicación por calquera medio. Estableceuse unha responsabilidade civil para o herdeiro, o único herdeiro, tanto de María José como de Adela, de 250.000 euros. Esa indemnización non está moi claro que él nunca vai a poder pagala, porque unha persoa que está en prisión, que non ten ningún patrimonio xa, porque xa todo está embargado, xa estaba previamente e materializouse durante todo o tempo desta causa, non ten ninguna posibilidade de pagar a indemnización. Igual dentro de pouco pois xa vai estar na rúa. Este home, entonces, bueno, te quedas a pensar de si o traballo que fai, en este caso, pois a cárcere hacia as personas foi efectivo ou non. A vida de María José e a vida de Adela non recupera nai. A poboación en xeral gustaríalle que a resposta fora algún tipo de trastorno, algunha doenza, que o incapacitara de algún xeito para razoar. Esta persoa fixo o que fixo sendo completamente normal.
Él nada más ingresar, activan el protocolo de prevención de suicidios. Ese protocolo, en muchos casos, prorrógase mucho tiempo, pues semanas, meses mismo. En su caso, a los 15 días, desactivó su protocolo, porque ya servía y no tenía demasiada intención de suicidarse. ¿Cómo pueden vivir con la conciencia de ter feito que fixeron? Viven con ella, y muchas veces muy a gusto, porque entienden que fixeron o que tenían que hacer. En memoria, no puede haber justicia. O esquecemento no deja de ser o comezo, o así lo entiendo yo, do triunfo do crimen. E o crimen no puede triunfar. No puede triunfar dentro de una familia, pero tampoco, si se esquece, puede triunfar en la sociedad en general. Con ella viviuse momentos muy buenos y no vamos a olvidar. Es aparte de nuestra vida, xa, que Dios nos regaló y que bueno, pues en este momento pues no podemos continuar, pero volveremos a topar con él, si Dios quiere, en ese reino donde todos nos atoparemos. A xuiza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu matei má. Eu loca, totalmente loca. Non foi accidental, foi premeditado, estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino. Boas noites, as débedas económicas con varios impagamentos estarían detrás da decisión deste empresario lucense que estivo máis de 30 horas fuxido pola comarca da Mariña. Confesou despois que tratou de suicidarse ata en tres ocasións, colgándose dunha soga primeiro, lanzándose dende a xanela dun hotel despois e precipitándose á ría dende esa ponte. Ningunha das tres chegou a consumalo. Preguntamos hoxe se realmente José Ángel pretendía o que vimos chamando un suicidio ampliado ou quizáis foi a excusa para encubrir un dobre asasinato de xénero. Que particularidades teñen o que os expertos denominan os crimes altruistas? Como se negocia con alguén que pretende matar, asesinar ou quitarse a vida, suicidarse? De eso falaremos hoxe con José Luis Raposo, Brigada da Garda Civil. Benvido. Muchas gracias. José Luis, pertenece a Comandancia de Lugo. Luis Ferrer, psiquiatra. Hola, Luis. Benvido también. Está con nosotros Luis Alamancos, criminólogo, detective privado. Benvido de nuevo. Hola, Luis. Hola, buenas noches. Jorge Sobral, catedrático de Psicología Criminal. Jorge, benvido. A voz que nos acompaña, además, nos documentáis. Pregunto, José Luis, a cuestión económica da que falaba José Ángel. No sé si a importancia que lle dá a su imagen puede estar detrás como posible móvil cuando falamos de este crimen. Sí, en principio, lo que se valoró desde sus equipos de investigación fue precisamente que ese era posiblemente de algún xeito un móvil que llevó a esta persona a cometer ese doble homicidio. Evidente que, por lo que se deduce de las manifestaciones, de las diferentes testemunhas, es que esta era una persona reservada, de carácter reservado, que posiblemente ni siquiera su familia pudiera tener conocimiento de la actualidad o sea, de la realidad económica a que estaba padeciendo o sufriendo en ese momento o núcleo familiar. Luis, Elisa Mallado, un lunes, no sé si de un seito impulsivo, de un seito más planificado, por así decirlo. Sí, eu evidentemente estou de acordo que claro, o tema das débedas pois é algo realmente importante, non? Non obstante, tamén deberíamos de prestar atención ao perfil do home este. Non estamos falando de que é un empresario da construcción, unha persoa que se entenden certas habilidades para un momento dado, pois en situacións como a que tiña, non? Evidentemente era unha débeda potente, non? Pero xa a forma de cometer os crímenes algo escapa aí, ¿no? Eu creo que debemos de prestar atención
non só o feito de que matara a súa dona, a súa sorra, desa maneira, o sea, a golpes, sino que, para cerciorarse de que a súa muller estaba morta, colle un coitelo e o clava no cuello. ¿No? Eso xa vai algo máis alá, ¿no? Xa vai algo máis alá dunha persona que bueno, debido ao pánico polas débedas e todo isto, pois o que fai, pois toma unha decisión deste tipo. E despois tamén unha cousa que me sorprende, falamos xa unha vez desto, ¿no? O tema dos suicidios fallidos, ¿no? O sea, hasta en tres ocasións, ¿no? Este home intenta sacar a vida e non o consigue, ¿no? Sin embargo, pois a súa familia a mata sin desde logo sin ningún problema, ¿no? O sea, incluso vai a cerciorarse de que realmente están mortos, ¿no? Hai moito que falar deste caso. Uh-huh. Logo falamos tamén da parte dos suicidios, Jorge, se quedaban sobre a mesa o tema da humillación, por así decirlo, debido á situación económica que podía sentir José Ángel de algún xeito, e o que apuntaba agora Luis, a doble forma coa que acaba coa vida da súa sogra, que mata cunha estaca mentras durme, e a súa muller, bueno, que fai por defenderse e a que acaba rematando cun coitelo. Ben, a verdade é que estou de acordo coa que acaba de decir Luis, é un tema bastante complexo. En principio, a hipótesis inicial de que haxa un componente de humillación, de ferida narcisista, de que este home identifica o seu estatus, a súa identidade mesmo extensa, vinculado ao éxito empresarial, ao éxito económico, etc. É unha hipótesis atractiva, porque, ademais, responde a un certo perfil. De feito, temos en Galicia outro caso que comparte esta característica, o crimen de José Mouriño, uh-huh, e a súa muller en Lalín, que é un perfil realmente moi parecido ata certo punto, porque efectivamente a humillación, a ferida narcisista, a crisis de identidade, o que o castelo se derrumba, é unha hipótesis suficiente para explicar esa maneira tan desorganizada, tan violenta, tan cruel de dar morte. Ao mesmo tempo, esos intentos de suicidio pertenecen ao espectro do suicidio ampliado típico da violencia de xénero. Non estou nada seguro deso. E máis ben tendo a ter dúbidas moi fortes respecto a eso. Luis, curioso, ¿no? Un home con sobradas ferramentas, por así decirlo, incapaz de xestionar a priori un fracaso. No, ese es el problema, que no sabe gestionar el fracaso. Ahí, este no es un crimen impulsivo, para nada. Este hombre espera que se levanta por la mañana, va al galpón, coge el palo, mata a la suegra, espera que la mujer salga del baño y cuando sale del baño le pega con el palo. Ahí no hay nada de impulsividad en el crimen. Se trata de un constructor que va a dejar sin casa a su familia. No es capaz de significar la culpa o el fracaso de su ruina en sí mismo. Y entonces lo proyecta en el espejo donde se mira. Y el espejo es el que le da la imagen de un hombre exitoso. Lo que no soporta es reflejar su imagen en la mirada de ese espejo. Como no lo significa como culpa y fracaso, ¿qué es lo que hace? Rompe el espejo. Y lo rompe hasta cazas, ¿no? Luego, el episodio de los intentos de suicidio, yo los dudo muchísimo, como decía el compañero, ¿no? Aquí, insisto, no hay impulsividad, ¿no? Creo que, además, lo de la soga, no se encontró nunca la soga. Y que te digan que me voy a tirar en el puente de Todos los Santos, un suicidio ampliado, que no sería el caso, no se actúa así, ¿no? José Luis, apuntaba, Luis, esos supuestos intentos que él luego, bueno, confesa, no garaxe da esa segunda vivenda, creo que non apareceron elementos. Sí, non apareceron elementos que confirmaran esa teoría. Sí que hai que tener en conta, baixo meu punto de vista, que estou completamente de acordo co análisis que se está facendo, é que unha conduta suicida, por lo menos dentro da nosa experiencia, dentro da Guardia Civil e dos equipos de negociación, hai que interpretarlos en clave deles, é dicir, en clave da súa propia raciocinio, entre comillas, ¿no? Non é unha persona que en ese momento este racionando
o reaccionando de una forma lógica, de una lógica tendente a que conocémonos y a que nos podemos interpretar como personas. Es decir, esta persona está razonando de una forma completamente distinta, es sometido a una presión que él considera presión, al tema de la situación económica, y todo eso eleva pues, a tomar unas decisiones que evidentemente la mayor parte de la gente no tomaría. Pero sí es cierto que para intentar entender de alguna forma o de algún sitio, de que sea de forma somera, hay que meterse un poco en un raciocinio, una forma de pensar de cada persona que en un momento determinado sufre una crisis de un suicidio y tal. Decías, Jorge, que non lle das moita veracidade. Él levanta o teléfono para dar conta do que fixo. De feito, bueno, os servicios de emerxencias e Garda Civil, a primeira noticia que ten do que pasou realmente nesa casa é grazas ao propio José Ángel. É algo, por exemplo, que nos crimes que levamos tocados na mente do asesino non atopáramos. O criminal que confesa que dá conta de inicio do que fixo e chega a chamar tamén a Ginés, a un familiar, aínda que non consigue expresarse con él inicialmente. Que busca José Ángel neste... A ver, para contestar a eso, pois aproveito as palabras do doctor Ferrer, coas que estou absolutamente de acordo. Se falamos de un crimen relativamente controlado, con un forte compromiso da identidade personal, do ego, do eu, como queramos chamar. Se iso está exacerbado e hai un problema de exageración, de autoconcepto, de autoestima, etc., e mesmo de componente narcisista, iso que chamamos en criminoloxía o lado oscuro de certas personalidades, todo iso é perfectamente coherente con que él non escape, non pretenda ocultar nada, simplemente como se tivera cumplida unha misión. Xa está, xa o fixen. Agora o que toca, bueno, pois é que isto pase a outro nivel. Esperar que me collan? Exacto, esperar que me collan, porque non teño nada que ocultar. Fixen o que quería facer. Mandei a mensaxe que quería mandar. Eu quería introducir, estando totalmente de acordo co que dís, ¿no? A figura dos ángeles da morte, ¿no? neste caso. ¿No? Vem a miña memoria, por exemplo, o caso moi célebre do Dr. Shaiman no Reino Unido, que estamos falando dun dos maiores asesinos en serie da historia, ¿no? Con 250 crímenes. ¿No? Era unha persona que tamén buscaba protagonismo, unha persona que todo o mundo o consideraba unha persoa compasiva, unha persoa que estaba sempre buscando ben dos pacientes, unha persoa solícita incluso. E hai outros casos tamén no mundo anglosaxón, que o mundo anglosaxón sempre dá moitísimo xogo para todo isto, ¿no? De outros doutores ou personal sanitario que incluso está afectado polo síndrome de Munchausen por poderes. O sea, xente que busca o protagonismo enfermando os pacientes. ¿No? En este caso, claro, estamos falando de unha persoa que efectivamente, o sea, que a mellor, pues sí, que ten un certo narcisismo, ¿no? E ao final, pues, o que busca é o protagonismo. Pero sigo dicindo, claro, que realmente é moi importante o feito de que matara a súa familia e, sin embargo, pois él está aí. ¿No? De feito, nos primeiros días, que iso tamén dá para reflexionar, os crímenes en todos os medios foron catalogados como violencia de xénero. ¿No? A mellor sí que tamén hai que facer unha reflexión de ir un pouco máis alá moitas veces, ¿no? Nestos casos. Creo que o da violencia de xénero, neste caso, non ten moito sentido, porque se as hipóteses que estamos plantexando aquí foran correctas, esa agresividade hubieras expresado exactamente igual contra un fillo ou contra un xenro. Como se fora un sogro en vez de unha sogra. Se fora o pai dela en lugar da nai. Claro que isto é... Foi os que estaban a... Isto é puramente especulativo. Sí, a ver, este hombre, de logo, non é un psicópata. Non é un psicópata porque se aprecia culpabilidad e necesidade de castigo. Por iso se niega a ninguna defensa ni nada. Hai unha necesidade de castigo aí. Por tanto, aí non hai unha psicopatía. No es descartable también la hipótesis del sentimiento de culpa o el sentimiento de fracaso
o el sentimiento de pérdida, que son los tres sentimientos que siempre laten debajo de los estados de ánimo depresivos, ¿verdad? Pérdidas reales, como puede ser el capital, pérdidas simbólicas, como puede ser la imagen, ¿no? Fracasos y culpa de asumirlo, ese fracaso, ¿no? Y muchas veces ese sentimiento de culpa lleva al crimen, pero lleva al crimen como una necesidad de castigo. El sentimiento de culpa siempre trae de la manita una necesidad de castigo. Si no me castigan desde fuera, ya me castigo yo, ¿no? Entonces, aquí el sentimiento de culpa yo creo que también es una hipótesis importante a tener en cuenta, porque esa culpa no se significa en uno mismo, se significa en el espejo donde me miro, rompo el espejo y con ese asesinato o ese crimen ya tengo mi castigo. ¿Y qué mensaje? Porque decía Jorge, él completó a su obra y luego espera, ¿no? Veñan a por mí. Vai a un hotel en Burela, onde pasa a noite, está dando voltas pola comarca, supoño que esperando a que en algún momento o deteñan, e acaba exhibíndose nun lugar bastante emblemático como esa Ponte dos Santos. Pero que mensaxe, entón, quería deixar José Ángel co que fixo? Se descartamos unha cuestión de xénero, de violencia de xénero, cale a mensaxe que el traslada coa doble asesinato? O mensaxe pode ser máis trivial do que moitas veces tendemos a pensar, quizá, tan sencillo como recuperar un certo grado de control, restablecer ese equilibrio que buscaba conseguir o castigo que dunha ou outra maneira parecía perseguir, simbolizando o desexo de autodestrucción a través de intentos de suicidio. Intentos claramente demandantes de atención. Como pregunta, lanzo unha pregunta máis que unha afirmación. É posible que sea máis complicado matarse que matar? Que sea moito máis difícil para unha persona acabar ca súa propia vida antes que ca de outra persona? É dicir, en esta situación me refiero. É que o primer anuncio de que se quere suicidar é cando avisa a Garda Civil de que cometeu os feitos delictivos. É dicir, non hai esas alertas, nin esas alarmas para que outros o sepan, nas dúas veces anteriores, na supuesta aforcamento e na supuesta tirada do piso do hotel. É dicir, non hai testigos co cual non hai a quen alertar. Nese momento, ele xa cometeu os crímenes e non está dicindo, o sea, non está anunciando a súa posible suceso autolítico. Non o fai. Si o fai cando comproba que efectivamente as dúas personas están fallecidas, penso que aí o mellor é cando asume, que asume non, cando se enfrenta máis a esa realidade idealizada que se está desmoronando, e é aí cando avisa das súas intencións suicidas. O mellor, digo eu, non sei, por ponerlo encima da mesa, como un gesto de culpa, non? Pero tuvo valor suficiente o mellor para despois ejecutarse a sí mismo. Non sei se... Que opináis en ese sentido, non? Los suicidios sempre tienen dos claves. O me suicido porque me quiero morir, lo cual supone una actitud activa frente a la muerte. Yo quiero morirme, ¿no? Y los suicidios que van en clave de, no, yo no me quiero morirme, yo lo que no quiero es vivir así. Y ese es un aspecto más pasivo, ¿no? Es un huir de la vida más que un buscar la muerte, ¿no? En el caso de este sujeto, más sería, no quiero vivir con esta indignidad, ¿no? Y con la imagen de esta indignidad, pero no la acaba de subjetivizar. Entonces, la rompe el espejo donde se mira, ¿no? Sería, yo lo veo un poco que va por ahí, ¿no? Claro, que o que estamos falando é que realmente este suxeto non quere evitar a súa familia, é dicir, non, as mato porque non quero imitar a humillación e todo eso, non, senón que fai é proyectar sobre elas, non, o seu... Non tiene nada de altruista, claro, non ten nada de altruista, egoísta. Egoísta totalmente, efectivamente, sí, De altruista, absolutamente nada. Como casi ningún dos crimes chamados altruistas, a lo menos na miña opinión, esa xente que se dedica a matar velliños para que non sufran, etc. Se entras un pouco na súa fantasía, o que teñen é un delirio de grandeza. Moitas veces xogan a ser dioses e a dispoñer da vida dos demais, o cual o que demostra
Una tríada oscura de estas de personalidad, de en fin, psicopatía, narcisismo, maquiavelismo, casi todo que llevo tes en riba, ¿sabes? Claro, es un poco patético que eso se llame altruismo, ¿no? Nada más longe. Respecto a esto, yo cada vez canto más vos escoito, pienso del tema que nos traeos aquí, más pienso que efectivamente estamos nun crimen que nos acerca máis ao espectro da desorganización psicótica que ao espectro da frialdade, do cálculo psicopático ou do crimen impulsivo reactivo. Uh-huh. Aí debe haber algún trastorno de personalidade esquizotípico ou algo así. Digo como hipótesis especulativa. El Brigada comentaba que era un tipo muy introvertido, ¿no? Sí, eso de bueno, las distintas testificales, quizás los parámetros que más pueden describirlo es precisamente que era una persona calada, reservada, tímida, que últimamente además se veía un perfil bajo, es decir, muy sometido a las decisiones de la esposa, en este caso, la fallecida, y que, o sea, que era una persona de un perfil bajo, ¿no? Sí. Muy, muy introvertida, muy... Eso é o que se deduce ou se traslada desde... Bueno, falábamos do posible móvil, da organización ou desorganización do crime, do castigo que ele espera ou non espera. De eso tamén no documental víamos a testemunha dun familiar directo das víctimas e do propio asasino. E deixaba esta reflexión que ahora traemos á mesa. O asasino pois erixiuse en dono señor da vida de dúas persoas, da súa nai política e da súa esposa, e decidiu que lles chegara a hora. Porque el mesmo non podía suportar, ao parecer, o seu fracaso profesional. E que decidiu sair pola tanxente e facer unha barbaridade como foi esta, pois porque non tiña as armas a socialización suficiente para decatarse de que todo se pode arranxar. O que non se pode facer nunca é agochar a cabeza. E moito menos decidir acabar coa vida de dúas persoas, da túa propia familia, dicindo que despois te vas suicidar. Eu sinto moito, pero son familiar, teño a esperanza de que él acabe o traballo prometido. Ollo por ollo, como se diría. Tiveche a oportunidade de tratar con José Ángel, supoño, ou de ter coñecemento de como foi o seu comportamento a través dos propios compañeros da Guarda Civil, unha vez que se lle detén nesa Ponte dos Santos, que se fala con él, supoño, por esa posibilidad de lanzarse, que comportamento ten despois? Pois, desde o primer momento foi colaborativo. Hai que ter en conta que se lle rescata da Ponte dos Santos e a partir de aí deixa de ofrecer ningún tipo de resistencia, todo o contrario, se dirixe hacia o exterior do puente rumiando a súa culpabilidade sobre o que acaba de facer e en todo momento estuvo colaborador cos axentes que proceron a súa detención. Deixaba unha pregunta interesante antes tamén José Luis, o tema de si hai que ser máis valente ou osado, por así decirlo, para ser un suicida que un homicida. Non sei se depende tamén da propia personalidade de cada un, que haberá xente que lle custe menos matarse a sí mesmo que matar a outro, por así decirlo, o sea, ter unha conduta suicida que un homicida, e o contrario, a quen lle resulte máis fácil facer o mal cara a un terceiro, pero cara a un mesmo, pois, lle xa máis complexo facelo. Non o sei. Si, para ser suicida, hai que ser valente. Galicia, España, Europa está cheo de xente valiente. Porque temos o suicidio como a causa de morte máis frecuente detrás das enfermedades cardiovasculares. Hai muitísima xente que decide suicidarse moito máis do que a xente pensa
habitualmente. 318 persoas en Galicia no 2019 acabaron coa súa propia vida, é dicir, casi unha diaria, vale? Máis ou menos o ratio, pois, preto de dunha diaria. Eu creo que aí está a clave, ¿no? Eu creo que dentro, evidentemente, de que é unha situación dramática, ¿no? É unha solución drástica, pero creo que é máis sinxelo matarse que matar, ¿no? Bueno, as estadísticas non fallan, ¿no? Si non recordo mal, do 2007 ao 2017 son 3.600 persoas as que van fallecidas. Desde logo é preocupante. Creo que só por habitante nos pasa por encima Asturias, ¿no? Dentro do territorio español. A nivel de Garda Civil, a nosa misión é esa, intentar salvar todas as vidas posibles e articular estudios que nos axuden as nosas ferramentas posteriores para, bueno, da maneira posible, axudar a xente a xugar unha prórroga, como decimos nos, ¿no? Dentro da súa... A tasa de suicidios entre os homens homicidas está no 5%, 5,1 é máis baixa nas mulleres. Se veamos os datos do Imelga, desos 318 suicidios do 2019 en Galicia, 22 por sumersión, 51 por precipitación, 173 por aforcadura. É o método máis empregado con diferencia respecto aos demais. Yo haría dos apuntes. La prevalencia o la frecuencia de suicidio en Galicia tiene una fuerte clave cultural. Hay unas cuestiones de orden simbólico que tiene que ver con el crecimiento, la merma de lo que es la casa como concepto simbólico, y ese sentimiento de culpa, tanto si la casa merma como si crezco demasiado y por lo tanto fallo a la ley de la aldea de que no puedo crecer ni dejar de ser un igual, independientemente también de las claves atmosféricas, que no hay que desdeñarlas, ¿no? Los países más suicidas en estas brumosas, montañosas, ¿no? Que también de ahí los datos compartidos con Asturias, ¿no? Sí, claro, bueno, claro. Bueno, donde más se suicidan son en los países bálticos. Los países, ¿no? Sí. Y luego hay una clave también psicopatológica en las formas de suicidio. No es lo mismo colgarte que tomarte una caja llena de pastillas, que tirarte a la vía del tren o que poner la cabeza en una sierra de un aserradero. Y generalmente, los crímenes, los suicidios con un componente más neurótico, si quieres, siempre se efectúan, son suicidios en los que no hay una ruptura de la imagen. Es Ofelia, ¿no? Con las flores en el río afogada, ¿no? Otra cosa ya es la precipitación, el despedazarte o el tirarte al tren o estamparte con el coche. El que el suicidio se consume con una destrucción de la integridad del cuerpo o no, estos suicidios románticos como el de Ofelia, va en función de la patología que hay debajo de lo que motiva el suicidio. Es muy curioso, porque en este caso estamos hablando de tres formas distintas. Diferentes, ¿no? Sí. ¿No? Que están, además, entre las cuatro más empregadas. Sí, sí, habría que engadir esa que decía Luis de envenenamiento, es decir, de, bueno, por psicofármacos, para tener cuadros a las cuatro más habituales. Sí, sí, efectivamente. Ninguna de ellas, evidentemente, pues llegó a término. Y, además, esa última que decías, sí. ¿No? La de romper o corpo la precipitación, pues precisamente ahí... Ahí es donde le coge. Es donde por eso, muy pensamos que hay algo del orden de lo psicótico en la estructura de personalidad. Sí, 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 sí. En este contexto creo que sería relevante un comentario, sobre todo para que os nosos espectadores teñan claro esta cuestión. Cuando se fala de suicidio, non pocas veces utilizamos expresións de ter o valor de matarse, ser o suficientemente valente para matarse, etc. O cual remite ao suicidio, ao mundo da literatura romántica, donde a xente se quita a vida por amor, por honor, mellor dito, por deshonor, etc., etc. É verdade que eu entendo que isto introduce na xente unha representación social moi mistificada do tema do suicidio. A imensa maior parte da xente que se suicida, suicídase porque teñen un dolor insoportable, porque non o soportan máis, porque despertarse cada mañán non ten ningún incentivo, porque
a su vida no vale la pena de ser vivida. No ten nada, ni de valiente, ni de romántico, ni de nada. Es pura tristeza, es pura desgracia, es pura angustia. Creo que esto es importante para no misturar los héroes sí, para darle una... con dolor, connotación de con sufrimiento. Yo creo que eso es fundamental, lo que acabas de decir, ¿no? Desdeñar de una vez por todas o suicidio pues romántico, ¿no? Tipo de José Espronceda o este tipo de suicidios, sobre todo hacer una labor preventiva, ¿no? Porque esta trivialización o esta imagen romántica del suicidio, lembrame un xogo muy peligroso que púsose de moda nos nenos, ¿no? Que era seguir una serie de retos y al final, o último reto era acabar con tu vida, ¿no? Decía o que hacía eso, sorte, ¿no? Los nenos seguían eso, ¿no? Esto púsose desgraciadamente de moda, fue totalmente viral, ¿no? Entonces hay que hacer una labor preventiva en estos casos, ¿no? También. Porque hay que ser muy valiente para seguir viviendo, muchas veces. Claro, desde luego. Claro. Entiendo, José Luis, que a mayoría de las negociaciones, por los datos, decíamos 318 suicidios respecto a 17 homicidios en Galicia no año pasado, muchas de las negociaciones que tienen que afrontar a Guardia Civil o Corpo, no que ti trabajas, tienen que ver con suicidios, más que con homicidios o posibles asesinatos? Digamos, esencialmente vamos a estar operando, trabajando con presuntos suicidas, ¿no? Más que con homicidas, porque a casuística, lógicamente, es mucho menor. Estamos hablando de las cifras, ¿no? En 3.600, no hay 3.600 homicidas en 10 años, ¿no? Entonces, pues bueno, o que tentamos desde la Guardia Civil es formar una Se negocia serie... diferente también, José Luis, supongo, entre alguien que pretende hacer o mal a un tercero o asesinar a un tercero o, bueno, falabas de un episodio de secuestro, de un suicidio. A técnica é igual, a técnica é do mismo xeito. O que cambia é a táctica. É decir, evidentemente, con suicida a prioridade é salvar a vida, é someterlo a unha ventilación emocional, en canto chega, se podes ter contacto con él. Eu penso que para un negociador, quizás o punto de inflexión é chegar a conectar, ¿no? Unha vez que conecta, pues, cas herramientas que utiliza, pues, casi con toda seguridad pode chegar a eso. Pero o primeiro é intentar ventilarlo de forma emocional, intentar reconducirlo ao raciocinio, que él mismo vaya... Hoxe, precisamente, falaba con unha experta nosa que está na unidade na unidade técnica de Policía Judicial sobre este tema. Me decía algo que además que me resultou moi curioso e que é así. Un suicida xa negociou consigo mismo. Durante tempo, durante un día, de días, un mes, un ano, estuvo negociando consigo mismo. Non só que temos que a faceta do negociador é intentar que renegocie, pero que renegocie él. É dicir, nós non vamos a negociar digamos, a fatalidade ou o desenlace final. Ten que ser él a propia persona que se reconoce, bueno, aí estamos nós, non? Esa é a nosa faceta, esa é a nosa función. En casos de homicidios, completamente distinto, con personas que xa amenazan a outras ou que preservamos e intentamos preservar a vida das outras personas, porque, evidentemente, a nosa premisa básica é, nos dous casos, é salvar as vidas de todos, tamén do secuestrador. Pero, bueno, ofrecer unha solución, digamos, pactada, non? Pero, bueno, son... A técnica, básicamente, a mesma, pero sí con matices, claro. Quedoume ese paralelismo deportivo ou futbolístico da técnica e da táctica, ¿no? Sí. que se emprega. Eu vexo moi ben, sobre todo o que acabas de decir, ¿no? Nos casos de secuestradores e todo isto tamén é moi interesante. Nos casos de xente que ten un brote psicótico, vexo máis complexo, non sei como o verás ti como psiquiatra. De suicidios, como decía, hai moitos. Claro. Lo que late debajo dun acto suicida é moi variado, desde a pura impulsividade que llena as urgencias de nosos hospitales de intentos autolíticos, que son un mecanismo impulsivo, con unha frecuencia que se ha disparado. ¿Por qué se ha disparado? Porque hay una baja tolerancia a la frustración generalizada en la sociedad de hoy. Esto es evidente. Entonces, bueno, el novio la deja y se toma dos frascos de pastillas. No calibra el riesgo.
Luego hay suicidios que son patológicos, que hay una patología seria detrás. Una psicosis, son cuadros depresivos profundos. Hay suicidios lúcidos, absolutamente normales, ¿eh? Sin ninguna patología. Stefan Zweig, Tchaikovsky, por tanto, hay muchos célebres suicidas que no tenían ninguna patología. Simplemente decidieron que ya estaba bien, que querían morirse. Es el radical que digo yo, quiero morirme. El suicidio que está en esa clave, hay poca negociación posible porque no lo comunican. Lo que vemos más son esos intentos de suicidio o suicidios que obedecen a la clave de no soporto seguir viviendo así, con esta enfermedad, con esta situación, con este problema. Y entonces empieza esa rumiación de la revuelta, esa negociación que decías con uno mismo, hasta que llega, lo piensan. En esos casos, habitualmente sí que hay mensajes, no mensajes directos, ¿no? Que te digan, no me saco de la cabeza a quitarme la vida, no. Pero hay mensajes muy sutiles. En eso, la medicina primaria, y bueno, ya y nosotros, los psiquiatras, el oído lo tienen que tener muy fino, porque a veces son muy pequeños detalles los que te indican que ese sujeto está con esa arruinación. Aquí dice mi padre que diga, estuvo aburrido. Cuando te dicen estoy aburrido, hay que investigar, preguntar más qué es eso de estar aburrido, ¿no? Y hay pequeños detalles, ¿no? Pero cuando es, obedece a esas claves. Y con el tema de la mediación, que es la pragmática de la comunicación humana, es decir, cómo se puede manejar la comunicación en el aspecto pragmático, es decir, cómo comunicando puedo generar cambios en la conducta del otro. Esto es la pragmática. Así es. Bueno, pues eso se empezó a desarrollar y acabó con 5 axiomas de la pragmática de la comunicación humana, y esos 5 axiomas que van a misa se elaboraron precisamente observando a no mediadores, porque no existía el título de mediador como mediador, sino agentes de la policía que tenían una habilidad increíble para bloquear conductas tanto suicidas como homicidas, ¿no? Sí, sí. Cuando había un secuestro con rehenes, había uno en el puente de Brooklyn tirando, se llamaban al sargento Norton. Y el sargento Norton no sabía qué hacía, pero Norton los bajaba siempre, ¿no? Sí. Y entonces estudiaron muchísimo qué hacía ese sujeto para conseguir cambiar la conducta, ¿no? Sí. Y de ahí, todos los estudios, fue cuando salió... Efectivamente, sí, es que de hecho a Guardia Civil y a unidad de negociadores que disponga Guardia Civil, asumí por completo a doctrina que nació a mediados de los 70. Correcto. En cuántico, entre varios profesores de universidad, sí, e investigadores de FBI. Algún de ellos tiene numerosas publicaciones porque dirige precisamente un grupo de negociadores internacionales, ¿no? En caso de conflictos internacionales. De hecho, a nuestra formación, a formación de los negociadores, es exactamente igual que a de un miembro de FBI de cuántico, que esté recibiendo clases en cuántico, están homogeneizadas, por decirlo de alguna manera, pero este tipo de doctrina aplicada a negociación está arrojando en casi un 90% de efectividad. Habrá casos que, evidentemente, sean... Obviamente. Hay una máxima en la negociación. Si una persona decide suicidarse, tú simplemente vas a intentar que no consume. Claro. Pero, claro, a decisión se ha partido de antes, ¿no? Este y después influyen o tempo, as circunstancias, a naturaleza da persona. Claro, aí está a virtud da negociación, como moi ben apuntabas antes. O negociador sí ten que ter certas cualidades de orativas, ¿no? Comunicativas, algunhas expresións, pero sobre todo que ten que saber escoitar. Sí, claro. Porque a clave é na escoita, non hai absolutamente outra. Poder etiquetar as emocións que ten unha persona conversando con unha persona, que a veces, imaginémonos, poñámonos en situación, unha persona que de repente empeza a falar cun desconocido, que encima é policía, que encima quere evitar que se tire do balcón. Imaginaos o complexo que pode ser, o sea, a urxencia en etiquetar que realmente lle pasa a este home, porque a mellor non é o que está transmitindo, o mellor ten outra idea interior que hai que saber detectar para... Sin duda. Bueno, este é un tema que ten xenerado moita investigación. Eu como sabía que íbamos a falar desto, onte pola tarde botei un vistazo a algúns documentos. E a verdade é que, frente a esta idea de que o bo negociador ou o bo mediador
ten que ser un tipo que ten que serlo tamén moi intuitivo, etcétera, etcétera, que pon en marcha con un proceso artesanal. Frente a eso, hai xa moita doctrina de estudios científicos acumulados, os do FBI, e polo visto, a policía do distrito de Nueva York ten elaborado xa un manual de boas prácticas, todas con aval empírico, para cual debe ser o comportamento dos seus negociadores según sexa un caso de suicidio, un caso con reféns, un caso terrorista, etc. Ao final, teñen un denominador común todas as boas prácticas que xa dixéchedes, non? Todo isto que ten que ver coa intelixencia emocional, sí. Ser capaz de ganar a confianza a través dunha transferencia empática, sí, do individuo en cuestión, hasta onde se poida, claro, moitas veces nin sequera as mellores prácticas rematan con éxito, pero unha certa garantía de éxito ten que ver con respetar esas boas prácticas que xa están estipuladas, xa están publicadas, etc. La teoría la tenemos, la conocemos, pero hai algo del orden, del factor humano, del propio, sí, negociador, que eso no se aprende, amigo. Sí, bueno, eso es una cualidad innata, es decir, y lo decías tú. A capacidad para empatizar, para comunicar, para chegar a outro. La mejor herramienta. Non calquera, por moita formación que reciba. De feito, a formación en este área é unha formación realmente complexa. O opositor a negociador, que ademais é voluntario, que o vai costeando él. Digo porque añade un plus de intencionalidade, de intentar facelo ben, non por outra razón. Se somete a tres pruebas durante tres días, unha xurídica, outra psicotécnica e outra xa de entrevista personal, e a partir de aí pasa por un proceso duro de académico, non? É dicir, se lle somete a un estrés, eu creo que a única virtude que ten que ter un bon negociador é xestionar a súa propia emoción. Sí. Porque si non eres capaz de xestionar eso, e sometido, imaginemos, as incidencias que lle poden dar. Uh-huh. Es decir, que pode ter que estar transmitindo, facendo unha negociación con disparos, arma de fuego, con vítimas chorando ou feridas. Uh-huh. Es decir, que ese estrés ao que se somete o negociador, que se fai na escuela. Sí. Na escuela se reproducen casos real, completamente reales. E, de feito, consiguen, e o fan tamén, que a xente, bueno, está sometida a unha situación tremenda, tremenda, tremenda. O sea, pero tremenda. Non podo dar demasiados detalles porque habrá outros que veñan despois que se teñan que someter a ese tipo de probas, ¿no? Pero realmente é moi intensa. Sí. É moi intensa, moi intensa. Pero hai un detalle que has citado tú antes que para mí é absolutamente capital. La mejor herramienta y la actitud y lo más eficaz en unha situación de mediación ou es la escucha. Sí. Escoita, es que se nos aprende. Es preferible, es mejor escuchar que hablar. Decir una palabra, sí, sí, detona el acto. A escoita activa, o que tamén é fundamental, non só escoitar o que di, sino como di e, sobre todo, o que non di. ¿No? Correcto. Porque realmente, sí, claro. O sea, está en la escucha. Non podemos esquecer que o 70% da nosa comunicación é comunicación non verbal. ¿No? Sí. E un bon negociador ten que estar moi entrenado, sí, para ver realmente o que está dicindo o corpo de ese suxeto. ¿No? Porque pode estar dicindo unha cousa e o seu corpo está dicindo totalmente o contrario. Sí, hay mucho de cualidades personales, aparte de la formación que comenta el compañero, de saber escuchar y no precipitarte, porque lo normal es que la gente dice, bla, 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 bla", es a decir cosas, ¿no? Uh-huh. La vida sigue, todas estas cosas, eso es lo peor que puedes hacer. Sí. No, todo se ha acabado, esto, no, eso es lo peor que puedes hacer. Uh-huh. Pues tienes que asumir que ese sujeto está como está, el primero es escuchar. Uh-huh. Y solo así puedes acercarte a la emoción del otro. Escoita, esta ser máis que presentera. Estamos a falar das negociacións cos posibles suicidas, cos posibles asasinos, a raíz do caso de José Ángel Cuadrado, que inicialmente descartamos como un posible suicidio ampliado, unha figura que de algún xeito se ten reproducido en diferentes casos no noso país, e quero retomalo xusto onde o temos.
Suicidas, suicidios ampliados, negociación, do que estábamos a falar, moi interesante no punto no que estaba, no que sigue a conversa. De feito, José Luis, decías antes o das escaleiras de comportamento, que dices así deslizado. Sí, o que de bueno, aí, co... realmente, o que falábamos un poquinho antes, non? Esto está recollido da literatura científica de catedráticos e da propia escuela de cuántico do FBI. Realmente, o que se trata é se establece como unha escalera de comportamiento donde a persona que chega a negociar con esta persona con ideas suicidas, o primeiro que fai establece un primer contacto, intenta utilizar a empatía como vehículo para conseguir, digamos, ventilar emocionalmente a esta persona, que vaya tendo máis confianza. É como unha especie de transmisión de emocións, ¿no? Para que vaya tal, hasta que consigue o que se chaman en términos ingleses rapport, ¿no? Unha especie de coordinación ca outra persona, de compromiso, e a partir de aí se utilizan técnicas xa de influencia, de reafirmación e de influencia, ¿no? O ideal, evidentemente, é sempre intentar que esta persona por sí misma chegue ás conclusións que nós queremos que chegue. Hai unha máxima na negociación que dice que o negociador é unha persona que o extremadamente sencillo o ten que facer exageradamente ben, non? Pois isto sencillo que falábamos antes, non? A técnica que se aplica realmente a escoita activa, non? Como encima non hai un caso típico, non? É dicir, non tenemos uns manuales que digan, bueno, pois o suicida... Non hai unha tecla, non? Efectivamente, non hai unha tecla. Ayer, un dos grandes instructores, gran negociador nacional, estuve comentando asistencia a este debate, e me decía, me fixo unha pregunta, que é moi curiosa, dice, mira, si tú puderas en 10 palabras, decirle a unha persona, que 10 palabras, que tú, as siguientes 10 palabras que dixeras, decidirían a vida dunha persona, é dicir, si morría ou vivía, cales escollerías? E dixen a resposta obvia, me calaría. É dicir, é que realmente o que temos que calar. E utilizar esas 10 palabras ao longo de toda a conversación. O sea, canto menos sea a nosa intervención. Últimamente, unha cosa que teña que ter, o negociador tipo ten que ter, si é certo, que ten que ter comunicación, o sea, ten que ser unha persona comunicativa, expresiva, pero que lle valga para isto, pero sobre todo para escoitar. E ten que ter moita paciencia. Un dos grandes enemigos da negociación é o tempo. É dicir, non podes fijarte unhos objetivos rápidos, urxentes, ten que ser con paciencia, porque ademais esta escalera de comportamiento cambia. É dicir, o mismo se produce outra explosión emocional e volvemos outra vez ao peldaño de abaixo, e hai que volver a subilo. E logo que supoño, Jorge, que non todo criminal e non todo asesino acepta unha negociación. Bueno, por suposto que non. Si estamos en algún tipo de esas situacións que se poden definir como loitas polo poder, loitas pola prevalencia, etc. En moitos casos mesmo o criminal pode entender que o negociador está facendo unha intromisión ilegítima no seu campo, no seu terreo de xogo, non? Eu creo que é moi interesante que analicemos tamén a figura esta do negociador a través de esta distinción. Todo o mundo, cando falamos de empatía, temos a primeira inclinación a entender que falamos de sintonía emocional, afectiva, ser capaces de sintonizar co estado de ánimo do outro, co súas emocións máis ou menos primarias. Pero o caso dos negociadores require de isto tamén, pero require aínda máis de un tipo de empatía da que se fala menos nos libros de inteligencia emocional, etc., que é o que chamamos empatía cognitiva. É dicir, ser capaz de adiantarme ao que el cree, pensa, as súas expectativas, aos seus planes. É dicir, esa empatía fría que se ter
hacer una especie de artesanía de adivinación de cuáles son los próximos pasos. Y para eso, muchas veces, la empatía afectiva no solo es diferente, sino que no ayuda. Y bo que o negociador sea capaz de controlar a su empatía afectiva, porque si no, o criminal o vaya a envolvernos en un remoguiño. Bueno, yo creo que nos quedamos además con dos claves, ¿no? Dos claves que para mí creo que son muy importantes, ¿no? Que es la baixa tolerancia a frustración da sociedade actual. Realmente, hoxe en día, pois, o queremos todo e o queremos xa, ¿no? Co cual a importancia de xente, ¿no? que controla eso, que sabe controlar eso. E despois tamén unha cousa que dixe moito na nosa sociedade, ¿no? Non me contestou a vida, ¿no? O sea, a xente non quere escoitar, ¿no? Por eso tamén é fundamental a escoita activa, ¿no? Eu creo que deberíamos de reflexionar bastante sobre todo isto, ¿no? Porque ao mellor podemos chegar a facer unha sociedade mellor, o sea, ao mellor non, seguro, si a final os nenos lle inculcamos unha serie de valores, si realmente vemos que as cousas non teñen que ser xa, o sea, que teñen que ser o momento, e se escoitamos os problemas dos demais, pois ao mellor evitamos esos casos de soidade extrema, de xente que non ten con que falar. De aí tamén o grande éxito dos programas radiofónicos nocturnos, ¿no? De xente que conta ali a súa vida, porque non tema que contala, ¿no? Esa soedade nas grandes ciudades notase moitísimo, ¿no? Donde hai, eu creo que é unha sensación terrible estar rodado de moitísima xente. De estar solo. Estar solo, ¿no? É algo terrible, ¿no? Bueno, despois xa Brigada decía unha cousa que a mí tamén pareceme moi importante, ¿no? Que moita desta formación, non vou a decir toda, pero moita desta formación que os guardias que a teñen que pagar, ¿no? Quero decir que estamos falando de moita xente que saca dos seus bolsillos, o sea, os cartos para formarse continuamente, sabendo, tal como somos os soldos, ¿no? Os funcionarios públicos, xente que ten esas inquietudes, ¿no? De decir, eu quero formarme día a día, eu quero estar totalmente o día, e non só a formación que lles dan desde a institución, sino que moitísima xente, pois o que fai é iso, non? Paga do seu propio bolsillo a mellor formación para estar sempre o día, non? Eu creo que podemos estar moi orgullosos das nosas forzas e Corpo de Seguridade do Estado porque están na vanguardia nestos temas, non? Pues, mira, te agradezco o reconocimiento. Solo quero puntualizar que o acceso aos días de examen, depois xa evidentemente non, porque a formación especializada é dentro da propia Guardia Civil, que insisto que está potenciando isto. Pero algo que parece novedoso, que naceu, entre comillas, no 73, como apunte bibliográfico na máis. O noso Duque de Ahumada, o director xeral, noso primer director xeral da Guardia Civil, cando, al ano 1845, en diciembre, publicou a cartilla da Guardia Civil, que ademais é o noso referente, é o noso código deontolóxico, no artículo 18 xa decía que sus primeras armas eran la persuasión e la fuerza moral. É dicir, xa estamos falando dun negociador en 1845. Que interesante, ¿eh? Negociadores temos na cinematografía moitos, incluso con título incluído. Falaba antes José Luis de cine, para iso temos a Miguel Anxo Fernández cada semana nesas olladas aos pantos e con asasinos que, bueno, acaban confesando. O cine dos últimos anos abunda en asesinos psicópatas, en asesinos de unha forma que a liberdade xa creativa dos directores permite recrear con realismo todas as salvaxadas e barbaridades que fan, non? Eso é algo que se foi mellorando nese sentido na historia do cine, porque a censura, a presión da censura, a eterna presión, impedía entrar con realismo nesta sucesión de crímenes que se cometían, non? Hai películas nese sentido memorable. Unha das primeiras que abriu de esa maneira marcou a distancia e marcou o filón que iba é Seven. Señores, tenemos un homicidio.
A película Seven de David Fincher, na que Morgan Freeman e Brad Pitt son dous detectives, un veterano e outro recén chegado, que teñen que investigar unha serie de crimes que se cometen con relación aos sete pecados capitales. Hai sete pecados capitales. Gula. Seguro que querrás ver esto. O asasino vai deixando pistas e de alguna forma en relación a eses pecados, ata chegar ao último de todos. Espeluznante. É unha película terrible, tremenda, unha película na que evidentemente non sabemos quen é o asasino, deixa aberto eso, e é unha película que despois influiu estética e plásticamente nunha serie de películas que chegarían despois. Acabemos con isto. Hai unha serie de Netflix, Mindhunter. Me llamo Bill Tench y este es mi compañero, Holden Ford. Somos de la Unidad de Ciencia del Comportamiento del FBI. É unha serie moi interesante porque parte de historias reais. É dicir, houve dous detectives do FBI que se dedicaron durante un tempo a visitar en prisións de alta seguridade a psicópatas, asasinos, confesos, múltiples, de unhas formas, algúns deles terribles, e o que fai a serie non en clave documental, sino recreando un pouco este proceso. Nuestro trabajo no es compadecernos de esa gente. Hola, nenas. Estes dous detectives o que pretendían é, unha vez que coñeces a forma de matar e por que actúan, por que fan isto, por que reaccionan desta maneira, establecer algo así como un banco de datos que permitan esclarecer futuros casos en próximas investigacións. Unha serie realmente moi potente que está producida e os dous primeiros capítulos tamén dirixidos por David Fincher. Nuestro objetivo es la prevención. Somos el FBI, Holden. Ese no es nuestro objetivo. Todavía. Logo hai un documental tamén de Netflix que é Confession Killer. Que se centra na figura de Henry Lee Lucas, que foi, según as estadísticas e segundo os historiadores, o maior psicópata da historia dos Estados Unidos. Atribúyenselle máis de 200 crímenes, algo que as novas investigacións por eso, o documental, reducen considerablemente. Así a todo, a sucesión de salvasadas, de depravacións, de variedades de crimen, é unha cousa tremenda, confesadas con todo o detalle por o propio Henry Lee. Evidentemente, xa falecido no documental, utiliza materiais de montaxe, de arquivo, e é moi interesante e redondea, de alguna maneira, esta panorámica de asesinos confesos. Asociado ao espanto de Miguel Anxo Fernández, como sempre, ilustrándonos sobre o mundo do cinema e das series. Algo máis brevemente, que estamos en tempo, señores. Bueno, moi brevemente, quería facer unha alusión recollendo o guante que Luis nos acaba de botar arriba da mesa con esa alusión sociocultural que el fixo aos contextos dos crímenes. Non? Corremos un risco cando falamos psicólogos, psiquiatras, policías, criminólogos, de psicologizar ou psiquiatrizar os problemas do crimen. Claro que teñen eses componentes e son fundamentales, por eso dedicamos parte da nosa vida a estudialos. Pero non podemos perder nunca de vista que existen enormes diferencias socioculturais entre uns países e outros, unhas rexións e outras, na criminalidade, e que estas diferencias teñen moito que ver cos sistemas de xustiza social, de igualdade e desigualdade. Hai sistemas sociopolíticos, socioeconómicos, que en sí mesmo son criminóxenos. E como quen o queira comprobar, non ten que facer máis que unha táboa de doble entrada. Ali onde triunfa o capitalismo neoliberal máis radical, cuáles son as tasas de homicidio por 100.000 habitantes. E aqueles países nos que hai estructuras demócrata cristiana, socialdemócratas, estado de bienestar, precisamente que faga a comparación e que vexa como as tasas de criminalidade varían en función da estructura e da gobernanza socioeconómica neses territorios. Creo que isto non o deberíamos olvidar. Moi interesante a reflexión final, daría para outro debate, sen duda, para outro capítulo de Na mente do asesino.
Jorge Sobral, profesor catedrático de Psicología Criminal. Gracias por la clase un día más, por estar conosco esta noche. José Luis Raposo, Brigada de Garda Civil. Gracias. Muchas gracias. Forma parte, además, del equipo de negociación. Muy interesante o que falamos no día de hoxe, José Luis. Gracias por estar conosco, Luis Ferrer, psiquiatra. Gracias, Luis, también por estar un día más en la mente de asesino. Luis Alamancos, by de Luises, o sea, cousa, criminólogo, detective privado. Muy amable. Vémonos outra. Graciñas tamén a Luis Salamancos. Deixámolo aquí por hoxe, grazas a cada un dos compañeros, como a sempre, que fan posible que este programa bueno, saio aire este un día máis con todos vos. Seguimos traballando na mente do asesino con máis crimes, con máis casos acontecidos na nosa terra para buscarlle preguntas e respostas. Boa noite.